Tes un monte que queres desbrozar? Chama a Madera Espumares. Compraventa de madeira, desbroces, venta de leña e plantacións. Abrimos de 9 a 1 e de 3 a 7 da tarde. Dirección O Seixo número 3 en Salvador, 27305, Guitiriz, Lugo. Chama xa ao 608-9706-68 ou ao 650-528552. Madera Espumares, compraventa de madeira en todos os lugares.